Extraordinario de 30 de decembro. De acordo co establecido no artigo 130.4 do Regulamento Orgánico Municipal, informo ao público asistente de que a sesión ten carácter público e vaise proceder á súa gravación e difusión para xerar coñecemento da cidadanía dos asuntos tratados nela. As persoas asistentes como público á sesión o fan libremente, enténdese que dan o seu consentimento á gravación e difusión das opinións e imaxes que dela se obteñan. Por favor, manteñan os seus móviles en silencio. Gracias. Empezamos, punto número 1, pronunciamento do Pleno respecto da urxencia da convocatoria e dos seguintes asuntos a tratar de conformidade co establecido no artigo 95.2 do Regulamento Orgánico Municipal. Aquí temos que justificar a urxencia. Buenos días a todos. Este pleno foi convocado de maneira extraordinaria e urgente por la necesidad de presentar a fecha de hoy las propuestas de proyectos del POS adicional en 2025, cuyo plazo terminaba esta semana, para poder llevarlos a cabo, poder presentarlos a tiempo en la Diputación. Por eso se presentó, bueno, por eso se llevó a cabo la convocatoria de este pleno extraordinario, en la que además se incluyó una propuesta de pagos de facturas pendientes de años anteriores. Gracias. Votamos a urxencia. Votos a favor? Sí. Unanimidad. Gracias. Lopeiras. Proposta relativa á aprobación, se procede, do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS Plus Adicional 4/2025, segunda fase. Lopeiras. Bien, traemos a proposta ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Punto 1. Participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS Plus Adicional 4/2025, da Diputación Provincial da Coruña, cusas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade e solicita a aplicación da achega provincial asinada ao obxecto que se indica a continuación. O primeiro proxecto é o técnico de rehabilitación do pavimento da pista polideportiva da Lastreira por importe de 80.416,34 euros. Segundo, proxecto técnico de mellora da pista do Temple, do paseo do Temple en Cambre, por importe de 123.536,72 euros. O terceiro proxecto sería o básico de execución de mellora de accesibilidade en Lendoiro Bartal, lote 2, por importe de 177.456,27 euros. A totalidade destas obras suman 446.971,25. Aquí he de mencionar que hubo un error en la suma total de las tablas, faltaba poner la parte financiada con fondos propios, con fondos municipales. La totalidad de la subvención del POS adicional 4/2025 son 381.409,33 y la diferencia, esos 65.561,92, sería financiado con fondos municipales. Esa corrección de esa tabla ha sido proporcionada a todos los grupos y explicada. Si alguien tuviera alguna duda, la comentamos ahora. Continúo con la propuesta. Aprobar os proxectos das obras que se relacionan nesta táboa. Declarar que o Concello comprométese a ter a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que se compromete a obter todo o relacionado coas concesións e autorizacións que legalmente sexan necesarias. Punto 3. Comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para hacer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos na anualidade do 2026 se houbera. Punto 4. Solicitar á Deputación Provincial a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. Punto 5. Declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamiento das distintas actuacións incluídas neste plan e no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achegarase o detalle de cada unha delas acreditándose que a suma total non supera o 100% do seu importe. Punto 6. Autorízase a Diputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal ou administracións tributarias ou Seguridade Social na que se acredite que o Concello está ao corrente das súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. E punto 7. Facultar expresamente á Alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e correspondente expediente. Gracias. Moitas gracias. Bloque de Distancias. Buenos días a todos. O Goberno Municipal nos presenta tres proxectos: pavimentación da pista polideportiva do Raspeira, mellora da pista deportiva do Quempre e mellora da accesibilidade de Lendoiro ao Arcao. Son as aceras que se van facer. Estes tres proxectos presentados foron propostos redactados polos gobernos anteriores, polo que estamos de acordo que se rescaten neste posto. Actualizando os precios, que sin dúbida subiron considerablemente. En canto a documentación, isto son anécdotas, pero nos parece importante recalcalo, en canto a documentación agradeceríamos que viñeran un pouco máis ordenadas para facilitar a súa lectura, se pode ser, na orden da Secretaría, porque a veces é un pouco confuso e a verdade é que debe ter ordenado. Isto xa nos pasaba a nós, quero dicir que tampouco estou inventando, pero non está mal recordalo. Tamén bótase de menos que non se incorpore a circular que lle enviou a Diputación ao Concello, para ter a garantía de que estamos facendo ben. E tamén dicir que nos cadros de documentación, expediente página 2, terceiro párrafo por rehabilitación pista da Lastreira, cando abrimos o archivo, pois resulta que non era da Lastreira, que a pista era Quempre. Son anécdotas, pero que habría que matizar estas cuestións para que os administrativos se fijaran neste tipo de cuestións. Estes temas nos preocupan, pero menos, porque son temas de intendencia, pero sí que nos preocupa o informe interventor cando di que o proxecto indicado non cumpre os requisitos para ser como considerado financeiramente sostible. Si isto é recuperable ou se pode restablecer unha vez aprobemos o pleno, pois tampouco nos preocupa. Xa está. O problema é que non sabemos realmente a cualidad que lle vai a dar a Diputación a este tema. Non se non está no pago no día, pois non está no día, por lo tanto rechazamos, ou se vai haber un consentimento por parte da Diputación en que se presente o certificado despois. Non sei se vostedes saben algo, entón é unha pregunta que despois se nos poden garantizar e defender, pois sería algo que nos lo comentasen todos, non? O segundo tema que tiñamos e que nos preocupaba muitísimo é precisamente o ajuste que fixeron na folla, que habíamos comprobado de que os 400.000 euros era imposible porque a Diputación non nos lo podía dar, non? Sabemos que o teñen solventado, o que sí nos preocupa un pouco ahora, bueno, digo a bote pronto porque nos tocou ahora, é se sale o certificado de intervención en canto ao que vostede plantexaba, que é a garantía de que isto sí se pode facer, que dicir que hai unha aportación municipal que sí é efectiva, non sabemos se a esta hora tal, ou se vai a facer despois, ou non se vai a facer, ou como. Bueno, estas son as cuestións que queremos plantear así en principio para seguir despois comentando. Gracias. Moitas gracias. Algunha intervención? Cando queira. Muchas gracias. Buenos días a todos y a todas. Bueno, en primer lugar, querría solicitar y pedirle a los Reyes Magos que a este gobierno le traiga una tabla para aprender a sumar y a dividir, porque ya con los puntos pasó el otro día, hoy está sin poner la municipal, entonces bueno, estaría bien que las tablas se hicieran correctamente. Bueno, nosotros desde el Grupo Municipal Socialista vamos a apoyar este POS por dos motivos. Uno, porque no vamos a permitir que este dinero se pierda, como se perdió en la última votación que se hizo aquí del POS, por los votos en contra de Unión por Cambre. Nosotros vamos a dejar que este POS, evidentemente, se salga. A mayores, y como decía Ríos, son unas obras que ya se trajeron, nosotros también las apoyamos y trabajamos en ellas, evidentemente estamos de acuerdo. Y aparte nos parece fantástico que se recuperen obras que se plantearon desde anteriores gobiernos, que están estudiadas y son necesarias, y así no se traen, no se sacan del sombrero obras que no son viables como mover un archivo municipal. Entonces, por estos dos motivos, desde el Grupo Municipal vamos a apoyar el POS. Creemos que es muy necesaria estas obras y lo único que queremos decir es que se intente evitar, aunque ya lo hemos dicho en varias ocasiones, se intente evitar llevar todo al límite. O sea, quedan 4 horas para que termine el plazo y otra vez estamos aquí sin mucha capacidad de movimiento. O sea, o es esto o no es nada. No podemos seguir así. Volvemos a recordar que el próximo POS tenemos que presentarlo en 2026 antes del 6 de febrero. Les pediríamos que el pleno no fuera el 6 de febrero a las 11 de la mañana. Muchas gracias. Moitas gracias. Unha intervención? Sí, gracias, señora alcaldesa. Moi bo día a todas e a todos. Vemos aquí que veñen uns pos de gobernos anteriores, evidentemente. E sorpréndenos moito porque entre as eivas que ten, si vimos sin autorizacións, que son varias, por exemplo, na pista da Balastreira non temos autorización de ferrocarriles, nin de patrimonio, non temos autorización de carreteras, non temos o pago o día na axencia tributaria. Isto é o que veñen nos informes, como o señor Rubén, usted con esa cara, si mo desmonta, eu encantada, porque estarei encantada de que estemos ao pago de todos. Todo isto tamén ten relación con que non temos a día de hoxe nin subido á páxina web cales son o noso patrimonio en canto ao inventario, seguimos esperando. Por tanto, non está actualizado, por tanto, bueno, pues, tampouco sabemos cal é a súa situación administrativa. Falaba o señor Leirós, por outra banda, de que a documentación vén desordenada, desordenadísima. E usted, como eu, que somos personas dunha certa edad, que xa necesitamos as cousas máis claras. Bueno, os novos levan o peor porque teñen algo máis simplificada a súa mente porque xa naceron nesta época e nós aínda imos pola vella. Estaría ben, evidentemente, non sei se se pode facer unhas subcarpetas dentro dunha carpeta, non o sei. Non sei se informáticamente sería posible, pero a mí gustaríame que a xente vira os tochazos, porque non ten outro nome, de informes, que claro, se repiten, se veñen de intervención fan unha referencia, se ven a proposta da alcaldía o mesmo, e andas busca, que busca, ao final imos ao apartado donde di conclusións, e aí é donde nos aporta un pouco. Por outra banda, eu volvíme onte mica vendo a planimetría que se nos aporta para o acceso á accesibilidade á zona de Lendoiro da Barcala. Confusión total, eu polo menos, porque claro, eu sei por onde é, pero vostedes meten unha zona, porque ademais ven término municipal de Oleiros, e é un camiño que ven a continuación de Marisqueira, que vostedes o resaltan, e digo, pero se iso ven por Oleiros, por aí non imos a facer nada. Non entendín ben ese plano. E a min encantan os planos. Non son arquitecta como o señor Leirós, pero levo moitos anos porque me gusta e me esmero en mirar. Non ven absolutamente nada claro. Nós non imos a permitir que non se aprobe, nós imos a votar a abstención porque creemos que estos vicios que veñen dende a época de Unión por Cambre, que si presentan unhos pos, home, si a calquera dos veciños que nos están oindo, que están aquí ou a calquera, quere pedir unha autorización para un pechamento da súa finca, pídenlle de todo. E haino que presentar, eh? Que se non, non cho dan. Todiño. E a administración non. Isto é para pensar, eh? E este é un vicio que leva moitísimo tempo e que é totalmente inxusto de cara á veciñanza. E, sobre todo, é unha irregularidade dun goberno municipal. O que se lle pide a un veciño, o goberno ten que facer igual, con máis esmero, porque estamos falando de moitos cartos. Aos veciños tamén, eh? Que se lles piden e hai que depositalos. De non saber sumar, eu bótolle máis ben a culpa quizá a algún funcionario ou funcionaria que non fixera as contas ben. Nós, bueno, tamén quixéramos que nos aclararan, porque vai en dous lotes, e parece ser que non se poden dividir estes lotes, ese é o que pon nos informes. Entón, gustaríanos que se nos aclarara. En definitiva, parécenos ben que se recuperen proxectos que non foron consensuados con nós, aínda que a pista da Balastreira levo pedindo moitas veces que se arranxe por xusticia, porque está alí para nada, sin poder usar. Espero que lle poñan alumeado, porque tamén teñen dereito en inverno a xogar a xente e a usar as pistas, pero o que queremos é que as tramitacións sexan correctas. As autorizacións ten que habelas. Porque que pasa si en un momento dado se presentan, son aprobadas pola Diputación e non temos, ou non nos lo poden dar por calquer motivo? É unha irresponsabilidade por parte de calquer dos gobernos que fixo a tramitación anterior. E nada máis, o noso voto vai a ser a abstención, pero facilitando, lóxicamente, que se leven a cabo. Moitas gracias. Moitas gracias. Unha intervención, cando queira. Sí, gracias, buenos días. Desde Alternativa aos Veciños vamos a votar a favor, como hicimos, yo creo, del 100% de los POS que vinieron aquí. Bueno, ya se habló que son proyectos que vienen de antes, son demandas, algunas se podría decir históricas, incluso de la legislatura anterior. Entonces, bueno, creemos que es necesario que salgan adelante, y en la medida de lo posible que no se demore mucho en llevarlo a cabo después. Gracias. Moitas gracias. Por alusións, o señor concelleiro fixo mención ao Departamento de Intervención na súa exposición desta intervención, si quere facer algunha aclaración. Gracias. En cuanto al anexo que llevan los POS del incumplimiento con la agencia tributaria, recientemente nos hemos puesto al corriente con la Seguridad Social y con la agencia tributaria simplemente falta regularizar el IVA. Entonces, eso nos pondremos en enero y en principio nos dará un periodo de subsanación la Diputación, entre otros criterios de obras, de proyectos, y irá ahí la subsanación. Entonces, simplemente va con esa observación de que claro, no cumple porque los requisitos, uno de ellos falta, que es estar al corriente, pero la idea es que se subsane en enero y ya tenga el informe favorable. Moitas gracias. Algunha intervención? Sí. Como ha mencionado, bueno, todos estos han sido proyectos recuperados que, bueno, por un motivo o por otro no pudieron ser ejecutados en su momento. Nos parecía, bueno, nos parecía útil recuperarlos, además de simplificar así el trabajo del Departamento de Obras y Servicios, que como sabéis pues está escaso de personal y aparte, en este caso eran proyectos que ya venían demandados por los vecinos, arreglar pistas, como reclaman, entre otros, los vecinos del Temple, por la situación en la que quedaron algunas infraestructuras municipales y bueno, y en su momento pues estábamos de acuerdo con estos proyectos, estamos de acuerdo también ahora. Luego, con respecto a la hora de facilitar el orden de esa documentación, bueno, ya sabéis cómo funciona el portal de acceso a la documentación de cargos electos, se vuelca ahí todos los expedientes, toda la documentación, todos los informes, a veces sin demasiado orden, aunque intentan ir, digamos, por proyecto o por propuesta o por moción, pero es verdad que no van con mucho orden, esto ya viene así de siempre. No sé si habrá alguna posibilidad de facilitarlo mediante otro método, otra manera, pero bueno, se comentará con secretaría. En cuanto a la parte de que se financia con fondos propios, pues bueno, ya ha quedado aclarado. Después, con el límite de tiempos de los plazos, sí, obviamente estamos totalmente de acuerdo en que hay que intentar no apurar los plazos como se está haciendo hoy. Pero, bueno, también he de decir que los funcionarios del ayuntamiento, de los diferentes departamentos, porque esto implica muchos departamentos, muchos informes, pues, bueno, hacen todo lo que pueden, sabemos que estamos escasos de personal y no es lo ideal, intentaremos en futuros post, no, o sea, que no vayan el mismo día, que vayan unos días antes, por lo menos. Es algo que hay que corregir, que hay que mejorar, pero bueno, también hacen lo que pueden los funcionarios y nosotros intentamos darles el margen necesario para que puedan llevar a cabo esos informes y esa revisión de documentación. En cuanto a las autorizaciones que mencionaban, bueno, pues obviamente si se aprueba este proyecto se solicitarán todas las autorizaciones necesarias y esperemos que salgan adelante. En cuanto a la parte que comentaban del lote 2, bueno, esto del lote 2 o fase 2 es que estos accesos al Lendoiro estaban divididos como en dos partes, son dos fases, y esta fase 2, lote 2, había quedado, digamos, ahí pendiente o sin ejecutar. No sé si a lo mejor en este caso Juan quiere comentar algo, y la otra está incluido en otro post. De ahí que se divida lote 2 o fase 2, igual no quedaba demasiado claro. Y bueno, esto es básicamente, son obras que los vecinos, como decían, desde Unión por Cambre, desde el Partido Socialista, que los vecinos reclamaban. También en el caso del proyecto técnico de mejora de la pista del Paseo Marítimo del Temple, todos reclamamos, lo dijo Alternativa en varias ocasiones, lo dijimos nosotros, el Partido Popular, ya cuando estábamos como grupo principal de la oposición, lo mencionó también en alguna ocasión el BNG, que era necesario arreglar esa pista. En este caso, pues, era necesario arreglar totalmente la valla que. rodear a pista porque está en moi mal estado, ya era irrecuperable, entonces era necesario, digamos, pues, ampliar esa mejora de la obra a la totalidad de la valla de la pista del paso del tren. Y bueno, es lo que se trae aquí junto con la pista de la balastreira de Cecebre y junto con esos accesos al Lendoiro a la Barcala que esperamos que puedan salir adelante. Gracias. Gracias. ¿Alguna intervención? Sí, bueno, en primer lugar, se han aclarado diversas cuestiones, lo cual nos sitúa, nos resitúa. Si non hemos aclarado la posición, se non aclaramos a posición do noso voto, foi porque necesitábamos este tipo de aclaracións para saber onde andábamos, non? Ahora aclararemos. Respecto da subsanación do IVA, non era a miña intención trasladar a intervención, senón decir que había un problema aí no informe de intervención, como se subsanaba, non? Parece que a Diputación non ten problema en dar por subsanada a posteriori o tema, con lo cual, tema concluído, sin ningún tipo de problema. Respecto, nos queda outra dúbida, se ustedes nos poden, que é a suficiencia de crédito. Inversión da Diputación, inversión do Concello, pero a Diputación pide que se garantice por parte do Concello. Hai ese informe por parte de intervención dicindo que sí, que efectivamente hai crédito, está subsanado. O digo tamén por mandar, porque hoxe ás 3 da tarde temos que mandar a documentación. Non sei se falta ou non. Me imagino que se non está, que a Diputación non lo pedirá e podemos solventarlo a posteriori tamén, non? Quero dicir que estou dejando estas pegas porque se despois a Diputación non acepta, que sepamos que nos estamos aclarando estas cuestiones que estamos poniendo encima da mesa, non? Entendemos que non habrá problema con a Diputación. Respecto das autorizacións, si quería facer un matiz, porque o bloque nacionalista aquí que estendiu isto aos outros gobernos, a Diputación ten unhas reglas do xogo, e as reglas do xogo son que a autorización, cando nos mandamos a documentación para a Diputación, teñen que estar pedidas, pero non quere dicir que teñan que estar otorgadas. Co cual, nós cumplimos coas bases da Diputación, tanto ahora mismo o Partido Popular como anteriormente os outros gobernos, con pedir esas, con ter as solicitudes pedidas. Quería aclarar isto para dejarlo claro. E nada, visto todos estos temas e visto que se aclararon os temas, pois o noso voto vai a ser positivo tamén, con estas dúbidas que dejamos aí encima da mesa. Gracias. Moitas gracias. Algunha intervención? Cando queira. Ben, en canto ás autorizacións, é que non constan nos informes que estén pedidas, sino... Claro, a mí non me quedaba claro eso, porque si ben é certo que son proxectos que se presentan e non están concedidos todavía pola Diputación, pois entendo que haxa un tempo para obtelos, pero algúns tardan moito, independentemente de si é un particular ou si é unha administración. Vostede, señor Leirós, o sabe ben e o equipo de goberno tamén. Nós, en calquer caso, abogamos porque, primeiro, que se nos traslade si eso está pedido, aínda que non este concedido, en que data está pedido, porque é importante, sabemos que as distintas administracións unhas tardan máis e outras menos, porque insistimos en que sería bastante inxusto que a administración actúe dunha maneira e ao veciño se lle obrigue a actuar de outra, non? Con unhas obrigas diferentes. Entón, si para próximos POS pode vir eso ben detallado, cando está pedida esa autorización, en que data, e si está pedida ou non. Porque nós aquí vemos que non están concedidas, é o que veñen nos informes. E outra cousa que quería... Non, perdón, era para o seguinte pleno. Apuntaba aquí unhas cosas. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Algunha intervención máis? Bueno, algo rápido. Sí, con respecto a lo de, vamos a ver, la parte bueno, de estas obras que se financian con fondos propios del ayuntamiento, es un compromiso del ayuntamiento incluido en un futuro presupuesto. Es la intención, el compromiso es ese. Respecto con lo de las autorizaciones, en el peor de los casos, si se retrasaran, eso puede tardar unos meses, o bueno, Juan, por ejemplo, tiene más experiencia también en eso, pero eso, aunque tarde unos meses, en el peor de los casos podemos pedir prórrogas de las obras de los POS para que nos las prorroguen, pues, un tiempo más para llegar a tiempo a esa ejecución de la obra, en el peor de los casos. Moitas gracias. Pasamos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 16 votos a favor, 4 abstenciones. Se aprueba la proposta. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3, proposta de recoñecemento extrajudicial de crédito por importe de 147.000 euros con 324,14 euros. Cando queira. Buenos días outra vez. Bien, traemos este segundo a pleno, perdón, este segundo punto a pleno, que sería la propuesta de aprobación de facturas pendientes de años anteriores. En este caso sería o punto primeiro, aprobar o expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito de obrigas de exercicios anteriores con cargo ao orzamento de 2025 por importe de 147.324,14 euros correspondentes ás facturas e gastos que se relacionan a continuación, os que os señores concelleiros poden consultar na tabla. Son facturas variadas de pago, pois, a Malsa pola auga, de pagos pendientes de comunidades de vecinos, a Diputación ou pagos de suministros. Punto segundo, autorizar e dispoñer no seu caso e recoñecer e liquidar as obrigas correspondentes a cada un dos acreedores relacionados anteriormente na tabla con cargo ás aplicacións orzamentarias correspondentes, así como aprobar a ordenación e a realización do seu pago. Gracias. Moitas gracias. Algunha intervención? Cando queira. Bo día a todos, gracias señora alcaldesa. Pídolle disculpas porque ao empezar non lle comuniquei a ausencia da miña compañeira Mónica Varela, que hoxe por motivos persoais non pode estar aquí. Moitas gracias. En relación a este punto, é curioso que tivésemos que esperar 8 meses para que o goberno de Diana Piñeiro traia as primeiras facturas do extrajudicial de crédito a pleno da man dunha interventora interina. Chegan un 30 de decembro, non son os 300.000 euros que anunciaron a semana pasada en prensa, senón 147.324,34 euros neste e 34.000 que virán nun segundo REC que se vai a debatir ás 12 da mañá. Un recoñecemento extrajudicial de crédito para pagar facturas de anualidades anteriores ou que non levan o procedimento axeitado. Un procedimento administrativo usado por gobernos de diferentes partidos en moitos concellos tamén, no que goberna o Partido Popular. Un procedimento, o REC, que en cambio converteuse hai só un ano no centro de toda a polémica. Pouco máis ou menos, cando Unión por Cambre traía un recoñecemento extrajudicial de crédito a pleno, parecía que era o máis ilegal e perigoso do mundo. Decían vostedes naquel momento que Unión por Cambre e eu, concretamente, queríamos meter a oposición nun problema cando o único que pretendíamos era pagar facturas e manter os servicios básicos neste concello mentres se avanzaba en materia de contratación. En decembro de 2024 todo cambiou e case parecía un tema tabú falar aquí dos recoñecementos extrajudiciais. Tal foi así que Partido Popular, PSOE e BNG votaban en contra do pago das facturas e mesmo chegaron a votar en contra da urxencia non permitindo o seu debate. Imos tirar de hemeroteca, fagamos memoria. Señor Carballada, pleno xaneiro de 2025. Chegan unhas habilitadas que din que esto non pode seguir así. Esto cambia desde o momento que hai informes en contra. Todo o que poida sacar adiante dende a alcaldía fágao, pero nós non temos esa responsabilidade. Señora Prieto, PSOE, pleno en marzo de 2025. Reiteramos que este procedimiento no es el adecuado para pagar estas facturas. El Gobierno sigue tratando de trasladar a la oposición tener que buscar una solución cuando eso le corresponde a ustedes. Señora Espiñeira, Partido Popular, pleno de febreiro de 2025. A mí sí me interesa saber cuál es su opinión, señor Mallo. Si la situación fuera a la inversa, si estuvieran ustedes en la oposición y nosotros gobernando, que quede grabado. Si nosotros traemos en el futuro un reconocimiento extrajudicial de crédito de forma continua, ¿su voto va a ser a favor? ¿Va a ser a favor, sí ou no? Pregunto. Nese pleno, señores do Partido Popular, Unión por Cambre dixo que sí, que votarían a favor, e non cambiamos de idea. Seguimos convencidos que os recoñecementos extrajudiciais de crédito son procedementos legais necesarios para o pago de certas facturas. O defendimos no goberno e o seguimos a defender agora na oposición. Por iso, o noso voto, xa vos aviso, vai a ser a favor. Esperamos que agora que xa non lle teñen medo aos recoñecementos extrajudiciais de crédito, os 8 meses lle levou de goberno e todos os meses que sistematicamente votaron non ao pago de facturas da oposición, traian todas esas facturas que teñen pendentes de traer a pleno, porque, como vai quedar hoxe demostrado, aínda que os informes das habilitadas sexan non favorables, hai que pagar facturas e mesmo adxudicar contratos con todos os informes en contra. Aínda que tarde, mal e arrastro, benvido sexa este expediente para o pago de facturas o último día do ano. Moitas gracias. Gracias, alcaldesa. Buenos días a todas e a todos. Neste pleno extraordinario, en plena Navidad, se trae a debate un reconocimiento extrajudicial de crédito por un importe de 147.324,14 euros. A continuación deste pleno se nos convoca outro pleno extraordinario e urgente en el que se presentará un segundo reconocimiento extrajudicial de crédito por un importe de 34.300,03 euros. Dos plenos consecutivos y dos RECs seguidos que dejan muy clara la situación económica y de gestión que vive el Ayuntamiento de Cambre. No vamos a insistir una vez más en que las cosas llegan tarde, mal y a rastra, pero enviar la documentación con apenas 20 horas de antelación ao pleno, aunque se acompañe de un mensaje de aviso, nos parece unha auténtica tomadura de pelo. Empezamos a asumir que por mucho que lo señalemos y avisemos, esta va a ser la forma habitual de actuar deste gobierno. Volvemos a encontrarnos ante un reconocimiento extrajudicial de crédito, un procedimiento que este gobierno criticó en la oposición duramente cuando estaba en la oposición y que ahora, una vez en el gobierno, vuelve a utilizar. La realidad ha terminado imponiéndose al discurso político, señora alcaldesa. El reconocimiento extrajudicial de crédito no es la solución y no puede convertirse en la forma habitual del funcionamiento del Ayuntamiento de Cambre. Señora María Ocampo, no puede ser seguido. Nuestro grupo ha mantenido siempre una postura coherente. No nos opusimos a los primeros reconocimientos extrajudiciales del anterior gobierno de Unión por Cambre, pero cuando se presentaron como algo, cuando se presentaron como algo puntual, pero cuando fuimos claros y vimos que se estaban convirtiendo en una práctica habitual, entonces sí que votamos en contra. Y seguimos pensando exactamente lo mismo. Este primer reconocimiento que hoy se somete a debate pone de nuevo de manifiesto lo que comentaba antes, la planificación y la ausencia de una gestión económica ordenada. No resuelve el problema de fondo del gobierno de Cambre y vuelve a trasladar las consecuencias de una mala gestión al futuro. Los informes técnicos advierten de que no es el procedimiento adecuado y alertan de los riesgos legales y económicos que suponen seguir utilizando este tipo de expedientes. Aún así, se sigue recurriendo a ellos como si fueran una solución, cuando en realidad solo sirven para tapar temporalmente un problema mucho más profundo. Cambre necesita una gestión seria, previsible y dentro de la legalidad, no una sucesión de parches que nos traen pleno tras pleno a situaciones como las de hoy. Muchas gracias. Muchas gracias. Algunha intervención? Cando queira. Grazas, señora alcaldesa. Está moi ben que nos traia a señora María Pan este recordatorio. Tamén quero lembrar que os informes que había naquel momento por parte de Intervención e Secretaría eran moitísimo máis demoledores, eso non o podemos evitar. E logo ven a parte emocional. Calquera político dentro da súa ética, cando a teña, claro, vota en consecuencia. Pero temos as empresas sin cobrar e eso déitanos casi físicamente, non? Aféctanos moito porque queremos que a xente cobre. Quen non quere facelo? Que equipo de goberno non quere sacar as cousas adiante tamén? Pero, evidentemente, non é o sistema, si ben se empregan en outros concellos, pero, insisto, hai que ir aos informes. Os informes que, como este, sin ser tan demoledores, bueno, son informes desfavorables os que nos traen aquí. Temos informes de intervención con reparos, hai facturas que veñen fraccionadas ilegalmente, porque veñen de un contrato único da rede cultural, por exemplo, e aquí fracciónanse, non? Levantan os reparos suspensivos en algunhas, pero a Secretaría tamén fai un informe desfavorable, non? E hai unha cousa curiosa, porque dúas cousas curiosas. No remate do informe de intervención. Un é que, por exemplo, a interventora advirte a necesidade de contratar o suministro de alimentación e hixiene, porque son facturas que non veñen debidamente conformadas, cando é un servizo que, por desgracia, temos que asumir os concellos, o de pago de alimentación e servizo de hixiene a personas menos favorecidas, e eso haberá que en algún momento contratalo. Deixámoslo aquí xa enriba da mesa, porque isto non vai a parar, non está a parar. Increméntase, a Xunta non nos manda os importes que deberán asumir con ese tipo de gastos. E logo, en todos os informes, remata falando das responsabilidades da corporación, que isto pon os pelos de punta, claro, da corporación e dos funcionarios, que sabendo que poden incurrir en unha falta, nun delito, estamos falando de delitos, pois fálanos desa advertencia. O que ven a demostrar que este non é un sistema de pagar con RECs. O BNG quere que as empresas cobren, pero queremos que as facturas estén, lóxicamente, debidamente informadas, debidamente aprobadas, tamén que veñan en galego, porque algunhas. Sí, eso a cara de novo do señor Rubén, o galego se lle atraganta, pero que lle vou facer? Veñen, non aí, pero veñen no seguinte REC, veñen facturas que veñen informadas polo Departamento de Informática en perfecto castellanito. E os funcionarios saben que teñen que utilizar, sobre todo na escrita e obrigatoriamente de forma legal, o galego. Entón, nós ímonos abster. Esperemos que estas rémoras, estos restos, non se manteñan como unha actitude de goberno e unha práctica de goberno. Pero bueno, que a nosa postura esperamos que se lle paguen ás empresas e que se corrixan indudablemente esos erros nas facturas, práctica habitual ata o momento. Moitas gracias. Moitas gracias. Unha intervención, cando queira. Sí, gracias. Bueno, nuestro voto va a ser favorable, como venimos haciendo en los últimos tiempos. Creemos que a lo mejor no es la mejor solución, pero bueno, está siendo una solución. Las empresas están haciendo el trabajo y tienen que cobrar. De hecho, muchas de las facturas que aquí vienen son de pequeños empresarios que al final incluso hasta deberíamos en parte darles las gracias de que estén manteniendo el concello y con sus servicios, ¿no? Entonces, bueno, creemos que sí que a lo mejor no es la forma ideal, pero bueno, es una forma de ir también quitándonos losas, ir empezando a, bueno, seguir, ¿no? Porque al final sí que ya se trajeron varios RECs en los últimos tiempos. Entonces, bueno, todo lo que sea ir pagando y poniéndonos al día y que se empiece a ver un poco la luz al final del túnel, bienvenido sea. Gracias. Moitas gracias. Unha intervención. Sí, con respecto a lo comentado por los grupos municipales, todas estas son facturas pendientes de los años 2022, 23 y 24, que, bueno, es necesario pagar. Al final estos suministros, estos servicios se prestaron a cabo, certificaciones de obra que se llevaron a cabo, imparticiones de cursos que se llevaron a cabo, el suministro de agua para el ayuntamiento que se llevó a cabo. Les debíamos la comunidad de propietarios de en algunos edificios pendientes del año pasado, de 2024, debíamos una serie de suministros, o como mencionó la concejal del BNG, de los vales de emergencia social, todo eso, pues bueno, al final son servicios y suministros que se prestaron y que se tienen que pagar. Y la vía es traerlo al pleno, no hay otra, es la que toca en este tipo de facturas. Con respecto a la legalidad o no de los REC, si en algún momento hubo alguna confusión, los REC no son ilegales. Lo que era Los REC no son ilegales. Los REC, Silencio, por favor. Los REC es, dependiendo del uso o el abuso que se haga de estos reconocimientos extrajudiciales de crédito, en estas facturas que vienen aquí a propuesta en este REC son de suministros, o de obras, o de cursos, o de, bueno, de, digamos que se han prestado al ayuntamiento. No se incluyen servicios que esos, pues, tal como estamos llevando a cabo las correspondientes revisiones de oficio de los servicios que estaban en precario y sin contrato desde hacía algunos años, Se están llevando a cabo, como el tema del servicio del baño Aceiro, del servicio de las actividades deportivas y culturales, de suministros como, bueno, suministros otros servicios, como por ejemplo el de las fotocopiadoras del Concello o el teléfono, el suministro del teléfono del Concello. Estos se están llevando a cabo mediante revisiones de oficio, con sus correspondientes declaraciones de nulidad y sus correspondientes liquidaciones. El problema no son los REC, el problema es el uso que se haga de los REC. Es lo que simplemente quiero aclarar con respecto a que sean tarde, mal arrastro, o que si se han tardado 8 meses en traer. Bueno, los funcionarios de los diferentes departamentos están trabajando todo lo que pueden con esa escasez de personal y llevamos a cabo estas propuestas pues cuanto antes podemos. No es lo ideal, como ya hemos dicho, intentaremos que este ayuntamiento poco a poco vaya poniéndose al día y que estas propuestas puedan venir con más tiempo y en plazos menos ajustados para que así puedan estudiarlos con mayor calma. De todas formas, me gustaría mencionar que ya en la Junta de Portavoces del día 18 de diciembre ya se avisó a todos los portavoces de todos los grupos municipales, hace ya unos 12 días me parece, que iba a venir una propuesta de pago de facturas, que exactamente no coincide con la que vienen aquí, porque, como ya he mencionado, esto implica muchos departamentos. Una vez que se conforman esas facturas, pasan a la fiscalización de intervención y luego, pues, si hay que realizar algún informe de levantamiento de reparos o lo que sea, vuelven otra vez a los departamentos. Y, bueno, pues, por desgracia, alguna no llegó a tiempo, pero procuraremos que en los próximos meses esos informes se vayan realizando y esas facturas ya se vayan pagando en diferentes propuestas futuras. Y obviamente creo que estamos todos de acuerdo aquí, lo mencionó también la concejal de BNG, lo mencionó en Alternativa, que los servicios se tienen que poner al día. Los servicios tienen que sacarse a licitación, dejar de estar en precario, dejar de tener esos reparos suspensivos, informes desfavorables que vienen con respecto a esas facturas que están en esa situación, digamos, irregular. Y todo eso llevará su tiempo, pero en ello está este gobierno. Y bueno, básicamente aquí lo importante es que las empresas cobren y que lo hagan en la medida de lo posible cuanto antes. Como ya he mencionado, estas son facturas pendientes de ejercicios anteriores, 2022, 23, 24, que bueno, aunque sea tarde, pues por lo menos esperamos haber llegado a tiempo. Gracias. Moitas gracias pola intervención, Carla. Gracias, señora alcaldesa. Alegro que os RECs non sean ilegais, non xa o sabíamos, pero non había forma de convencelos a vostedes. E sí, é verdad, vostedes sacan de aquí esas facturas de suministros e servicios que levaron á revisión de oficio, declararon a nulidade, creo que de 4 hai xa 4 ou 5 meses e a liquidación aínda está por chegar. Saben que nós tamén acudimos a ese tramitación e trouxemos 3 liquidacións a pleno. Entonces, xa yo dixen un día, creo que en comisións, a ver se o traen pronto, porque posiblemente nese punto tamén nos encontremos. Mire, señor concelleiro, eu defendí sempre que isto non é ilegal e eu defendí sempre que había que contratar e recordo frases do meu compañeiro, o señor Dani Mayo, que decía hai que facelo, pero mientras tanto, que facemos? Bueno, pois mientras tanto hai que traer recoñecementos extraxudiciais de crédito. Este non vai a ser nin o primeiro nin vai a ser o último se vostedes teñen, como dixo ahora, que pagar as facturas porque eso é importante, manter os servicios. E como nós estivemos aí e vivimos o que están a vivir vostedes, sabemos que non hai outro camiño que traer facturas a pleno, quédanlle moitas aínda. O que sí me parece curioso é que despois de 8 meses que colleron o goberno sabendo o que había, porque levaban aquí tempo e daban leccións magistrales de a oposición. O primeiro informe de fiscalización de facturas chega o día 22 de decembro. É curioso, moi curioso. Eu tamén sei os trámites que levan e por eso nunca lle botarei en cara certas cousas que igual se lle botan en cara de todos os partidos. Eu sei que non é fácil chegar coa documentación en tempo e forma ao pleno. Sabémoslo porque o sufrimos e sabemos porque unha vez pasa por fiscalizar ou por intervención aínda ten que volver aos departamentos, si uns son máis áxiles e outros menos áxiles en facer os informes para logo traer o levantamento de reparos ao pleno. Eso sabémoslo. Creo que yo dixe un día subindo as escaleiras a vostede a alcaldesa en moitos puntos, como xa sei polo que están pasando, porque tamén o pasamos nós, incluso nos podemos entender. E o que sí, bueno, dicirles que o noso voto sí vai a ser a favor, vamos a seguir a mesma liña que tiñamos no goberno, que tamén creo a día de hoxe que lles faltan moitos recoñecementos extraxudiciais por traer para poñer ao día esos. esas facturas e os outros terán que vir por esas liquidacións, que espero que cheguen canto antes a este pleno e poidamos tamén darlle o visto bo. Bueno, sorpréndeme que agora se absteñan algúns partidos porque houbo un momento en que se decía que a abstención tamén levaba implícitas moitas responsabilidades e por eso era mellor votar en contra. Digo outra cousa, os informes non son iguales porque non levan tantas subrayados e tantas negrillas. O contido, se vamos ao contido concreto do que din sobre as facturas, son exactamente iguales. Fago de eso porque sí é certo que non hai tantos negritas, tantos subrayados como había antes, pero en base ao que se decía antiguamente nos informes de reparos, salvo os dos servicios que veñen básicos que o goberno está levando a licitación. Está rematando, señora concelleira. Iguales. Moitísimas gracias. Gracias. ¿Alguna intervención? Cando queira. Sí, gracias. Nada, hacer un par de puntualizaciones. La primera, decir que sí que es cierto lo que dice el concejal de Hacienda, que sí que se avisó a la corporación de que iba a llegar este REC. En eso sí que es un punto a favor con el anterior gobierno, en el que por lo menos sí que da transparencia y diálogo en lo que puede. Y bueno, con respecto a otros que se votó en contra, siempre hemos defendido de que los REC tienen que ser una cosa puntual, no una cosa habitual, y esto ya lo aviso, vamos a intentar que esto no sea una cosa habitual. Y luego otra pequeña cosa, es muy poco creíble que cuando se estaba en la oposición se decía que los RECs eran ilegales, entonces ahora decir que no son ilegales, ilegales, queda mejor decir, pues mira, estamos en la oposición, no se sabía cómo era mucho el tema y decíamos que era ilegal. Pues ahora nos equivocamos y consideramos que es legal una cosa puntual y queda más creíble que decir ahora que no dijimos que es ilegal. Solamente eso. Muchas gracias. Moitas gracias. Unha intervención? Grazas, señora alcaldesa. Por alusións, recórdolle á señora María Paz que a abstención depende se é determinante ou non para a aprobación ou para botar abaixo unha cousa. A abstención non é, digamos, non vai nunha sola dirección, pode ir en dúas. Recórdolle por si ese día se esqueceu de pensalo. Respecto da crítica constante ás funcionarias habilitadas, que si unha subrayaba, outra non. Mire, eu non vou entrar en eso. No. Non poña cara, señor Dani Maño. Ou poña. Sí, poña, poña. Si no Congreso fan eso e moito máis, eu paréceme ben que poña vostede cara. Pero nunca. Aí Vale, máis tarde que nunca. Hai unha crítica, caramba, isto non ven subliñado. Oiga, esta é unha interventora, a outra é outra interventora e cada unha o fai pero sin esa frasecita, claro, iso non ven subliñado. No, eu acepto os informes como os teño que aceptar, porque si non, as denuncias que tuveron as habilitadas, e si vostedes non conseguiron nada e aí están, pois aí seguimos. No, e respecto de, no, os RECs non son ilegales. No, as consecuencias, e de aí, insisto, as responsabilidades da corporación de como sexan esos RECs, os informes que teñan e demais, eso sí pode ser unha ilegalidade. E de feito o advirte, e se non, que informe a señora interventora de que eso é así ou non é así. É dicir, os actos de aprobar determinados RECs sí poden supoñer unha ilegalidade, con penas. Nada máis. Moitas gracias. Unha intervención? Bueno, no voy a entrar ahora en un debate sobre los REC, simplemente aclarar que no todos los REC son iguales, no es lo mismo el uso que se da del REC, que se daba de los REC antes, con respecto a estas propuestas de REC que vienen hoy a pleno. Hay una cierta diferencia, hay una diferencia en los informes, hay una diferencia en las facturas o el tipo de facturas que iban aquellos REC los que vienen hoy aquí. Nosotros hemos asumido el gobierno hace 8 meses e iso conlleva una serie de obligaciones como es poner al día este ayuntamiento, entre ellos facturas que vinieran de otros. gobiernos o de ejercicios pasados, que es lo que estamos haciendo aquí y es lo que vamos a seguir haciendo. Obviamente verá van a venir más REC porque quedan facturas de ejercicios anteriores pendientes, ou agora que terminamos este año quedarán facturas, pois que vienen ahora en diciembre, que no dá tiempo a pagar en tiempo y forma a 31 de diciembre y vendrán más REC. Siempre va a haber REC, siempre. Otra cosa es el uso que se haga de esos REC o cómo se esté llevando a cabo esos REC. Después, como han mencionado, habrá un segundo pleno extraordinario para una propuesta de pago de facturas para un segundo REC, que no dio tiempo a que los correspondientes departamentos hicieran los informes, y en ese REC se ve cómo los diferentes departamentos o los diferentes responsables de esos departamentos informan sobre esos REC y levantan los reparos, porque hay bastante diferencia entre estos REC que se presentan hoy al pleno con los que venían en tiempos pasados. Simplemente aclarar eso. Gracias. Moitas gracias. Pasamos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Son 12 votos a favor e 8 abstencións. Apróbase a proposta. Moitas gracias.